Neste caso, eu teño que decir que recientemente se publicou a lei de medidas, a lei de acompañamento que se fai a lei de orzamentos todos os anos, e nesa lei aproveitamos pois, para buscar eh, unha forma de darlle maior seguridade xurídica, maior plazo para que xa os acuicultores que se dedican fundamentalmente ao cultivo mexillón poidan seguir disponendo das súas concesións e o que fixemos foi prolongar eh, a posibilidade de manter as concesións por un plazo de 50 anos hasta ahora tiñan 30 anos e agora pois pues, teñen 20 anos máis e isto sumado a que cando chegamos no ano 2009 fixemos unha lei de pesca que permitía poñer os contadores a cero, eh, o que redunda é en poder dispoñer de maior seguridade xurídica, máis tempo para desenvolver a súa actividade e seguir apostando por eh, ese fortalecemento do sector bateiro que, como decía, é tan importante para Galicia. Tamén eh, entendendo que hai determinadas partes do sector que queren seguir facendo experiencias en, cultivo en batea, pois se prolongan eh, as bateas experimentales dun plazo que tiñan antes de tres anos a cinco, con un doble motivo. Doble motivo. Unha, darlle maior... Eh, espacio temporal para que poidan desenvolver a súa experiencia e outro, poder compaginar esa duración da, do proxecto de experiencia que queiran facer para facelo compatible ca percepción de axudas que poidan vir da Unión Europea, posto que as axudas non se poden dar se o proxecto é inferior aos cinco anos. Polo tanto, eu creo que unha vez máis acreditamos que seguimos apostando, creemos na potencialidade neste sector e esperamos traballar con eles para darlle pois eso, a maior estabilidade posible e acompañalos nese viaxe que teñen que seguir facendo para ir incrementando os beneficios económicos que obtenhan dunha riqueza que producen as nosas rías.